Ola, Edusas, son Paula Varela Costa, educadora social, compoñente da actual Xunta de Goberno e co-coordinadora do Grupo de Traballo Libertade. Neste ciclo Eduso Mes, convocado pola área de comunicación, co gallo da celebración do Día da Educación Social 2020, é momento de celebración, pero tamén de reflexión. En primeiro lugar, felicitarvos pola gran contribución a través dos medios de comunicación, a través das redes sociais, aportando solucións a esta crise global que estamos a vivir. Podemos pensar que se acada moi pouco, pero iso é porque as consecuencias da nosa acción positiva son difíciles de apreciar, cando non existen obstáculos difíciles que fan dificultosa a realización efectiva. Pero o máis importante é que somos e estamos. A importancia de estarmos unidas como profesionais e de colexiarnos é un acto fundamental no exercicio profesional, ademais da importancia ética que conleva. A participación colexial é totalmente voluntaria e altruísta, e a motivación é fundamentalmente o interese xeral. Para min, é contribuir ao colectivo e continuar a facer educación social aínda estando retirada do mundo laboral. Tamén é de vital importancia que a nosa profesión sexa denominada con especificidade nas convocatorias de emprego. A identidade é o fundamento do colectivo. A nosa profesión, tal e como a coñecemos hoxe, provén de varias fontes de praxe sintetizadas nunha disciplina académica. En elas realizouse un traballo histórico importantísimo, pero foi a inclusión da educación social a que deu un xiro de 180 grados para transformalas nunhas experiencias emancipadoras e transformadoras. Non quixera estenderme máis agora mesmo, porque o que me gustaría sería que viñerades ao CESC a comentar, a propoñer cousas, a consultar ou simplemente a sentir o calor do colectivo. Temos tamén espazos nas redes que están moi activos, son unha boa opción de comunicación. De calqueira forma, vide ao CESC. Unha aperta a todas e todos e feliz Eduso Mes.